A falta de marisqueo obriga aos profesionais da Guiñó a buscar alternativas para manter a actividade durante todo o ano. Varias confrarías dependentes do marisqueo víronse obrigadas a realizar ERTEs pola falta de ingresos. Dende finais de 2023, o marisco escasea nas rías galegas, nas lonxas e nos puntos de venta. Situación que se alonga no tempo en varios puntos, como a Ría de Arousa, que nos últimos anos veu disminuída a cantidade de marisco que xera. A confraría de Guiñó busca alternativas para manter a actividade cando o Percebe ou o Ourizo están pechados. E por eso mesmo nós temos que intentar facer o mellor posible para poder adaptarnos ou neste caso poder de que o recurso se manteña e ir pouco a pouco tirando del, pero non deixalo sin nada, non acabar con el. Entonces eu creo que pouco a pouco vamos a ir solventando este problema, pero non é un problema no que nós só dependemos, é un problema de que a Consellería está aí para botarnos unha man, é un problema natural, entonces pouco a pouco temos que ir solventando isto. Xa que recorda a importancia de que as especies descansen para que siga habendo cría e se garanta o seu futuro. Cando non podemos machacar, por así decir, outras especies, como neste caso recursos específicos, pois teremos que buscar outras alternancias para poder un pouquiño descansar as que temos, porque a cousa non pinta nada ben estes anos e bueno, temos que ir pouquiño a pouco vendo como siguen as cousas. Algunhas confrarías, como a de Rianxo ou Cabo de Cruz, tiveron que facer un ERTE ou non ter ingresos pola falta de marisco, opción á que non se tivo que recorrer en Aguiño polo momento. A nosa cofradía tuvo beneficios, un pouco máis de beneficios incluso co ano anterior, pero eso é porque a cofradía en sí, a entidade en sí, os socios en xeral en sí, ganaron máis cartos, eso é lóxico, pero claro, sempre temos que pensar en todo o mundo, non todo o mundo neste caso que foi o que máis se sobrevalorou un pouquiño ou que subeu un pouquiño as cantidades, que foi, por exemplo, a navalla, foi, por exemplo, que o ourizo en sí, a campaña do ourizo, pero non todo o mundo ten navalla, non todo o mundo ten ourizo, lamentablemente, entonces, claro, como non hai para todos, pois e non todos o temos, pois temos que intentar buscarlle o remedio para que todo o mundo poda ganar o mellor posible. Eso é complicado, ás veces é moi complicado. Ingresos positivos grazas a boas campañas como a do ourizo e a de navalla. Queiras que non, pois axudaron-nos moito, Percebe tamén tuvo un bo valor os meses que fomos, aínda que foi poucos kilos que sacamos, e entón, entre unhas cousas e outras, pois tuvemos un superávit, por así decir, na cofradía algo máis alto que fai 2 anos.